O libro chamase Xeometrías Máxicas de Galicia e é un traballo fotográfico, basicamente, ainda que tamén un pouco de estudio sobre todas estas xeometrías sagradas que temos polo país, que comenzan na época castrexa e que no tempo se mantiveron até a actualidade. É unha recopilación de centos de kilómetros andados por toda Galicia e de recuperar todas estas bellas formas e que realmente é mostrar un pouco o patrimonio que temos en este terreno. Eu diría que é un libro fermoso, é un libro que leva que misa, non é escapar, que se preocupa por estas cousas da recuperación da nosa identidade e da nosa, desta cultura tan antigua nosa, non? E máis nestes momentos onde parece ser que se nos quer roubar tamén un pouco o noso patrimonio e a nosa isto. Era unha preciosidade, era isto. Todas as fotografías magníficas e tal, que tiña ganas de tal, que a ver que lle parecía que me parecía ese libro. Eu estuve mirando con él, despois mandoume o texto do libro, pareceu-me soberbio todo, as fotos, o texto, a idea, porque é un libro que a mí por lo menos namoróme. Eu penso que a vostedes tamén é unha contribución humilde á nosa dignidade como galegos, unha chamada de atención tamén, sobre todo, polo que se nos está indo, idioma incluído.